patria galega, imos de poñer rostro e voz tamén a Galiza. En primeiro lugar, vamos falar Isabel, afectada por expediente de regulación de emprego na empresa Mafeco. Con ela vos deixo. Ortias, amigos e amigas, Galiza encabeza a Radio Estatal do Xere. En 2011, un número dos traballadores e traballadoras que non se oye, ascendeu a 22.829 personas. Eu son unha delas. Os traballadores e traballadoras destes país sufrimos dúas reformas laborais sucesivas que primeiro Zapatero e agora Rajoy nos presentaron como solución ao desemprego. Era mentira. Non só nos criaron emprego, sino que destruíron miles de postos de traballo. Os que aquí que mandan o paro e eles, amigas e amigos, e en o Bloque Podemos. Gracias e loitar. Agora falaramos César Lago, comerciante de Santiago. Tomé os autónomos, os pequenos comerciantes, non lles importamos en absoluto. O Partido Popular traballa para as grandes empresas, para as grandes superficies. Acaban de subirnos os impostos, acaban de liberalizar os horarios. Van permitir que o Corte Inglés ou Inditex faja rebaixas cando lles pete. Non nos vai dar a mirada para salir daqui se non loitamos con todas as nosas forzas. Somos máis que eles. Exerzamos a nosa forza para cambiar as cousas. Ánimo e adiante. Viva o 25 de xullo. Viva o día da patria galega. Da nosa patria. Viva! E a tenda de Manuela Catoira, mestra, presidenta da Xunta de Personal Docente da Coruña. Amigos e amigas, desde o Goberno Aznar, os empregados e as empregadas públicas perdimos un 26% do noso poder adquisitivo. Cando nos ataca, están a atacar o dereito á sanidade, o dereito á educación, o dereito a ter uns servicios públicos de calidade. Pelexamos polos nosos dereitos e con elo pola defensa do sector público o servicio da maioría. Así continuaremos. Forza! Viva Galicia Centro! E a quenda de Luciano Vilar, afectado polas diferentes. Amigos e amigas, somos víctimas dunha monumental estafa. Somos 100.000 galegos e galegas. Unha estafa que é froito do enorme poder que ten o gran capital e da falta de control público sobre o sistema financiero. Agora vemos como con cartos públicos se pretende rescatar a banca privada. Pero dicimos que as preferentes temos que aceptar unha quita, que temos que renunciar a parte dos aforros que nos roubaron. Non somos inversores, somos aforradores. E a quita hai que pasar de ela, e quitar a tener. Compañeros e compañeras, recortar o ensino é recortar as posibilidades de termos unha sociedade máis culta, máis igualitaria, e virar as costas a outra economía baseada no conhecemento e non na especulación. En Galiza, recortar o ensino é sempre recortar a lingua galega, e nós queremos galego.
ensino galego, público e de calidade. Xenocida neste caso no día de hoxe do noso pobo. En Portugal, por rescate, o índice de mortalidade disparouse un 20%. Cando falamos de sanidade, falamos de cousas tan serias como isto. Defendamos a sanidade pública, porque a alternativa lévanos á barbarie. Adiante todas e todos, que non poidan con nós. Viva Galiza! Fecharon 2.500 explotacións leiteiras no noso país. Agora o prezo do leite galego está 5 pontos por debaixo da media estatal. O medio rural é a alma de Galiza. Sen un medio rural vivo, non é posible figar poboación no campo, nin garantir a conservación do noso medio ambiente. Por iso, os que traballamos no rural non estamos a deixar o papel en defendela. En Bloque Podemos, adiante da brecha. Amigos e amigas, coa excusa da crise, o PP quere desmantelar a lei de dependencia. Ao mesmo tempo recorta nos servicios sociais e chega ao extremo de deixar sin asistencia sanitaria aos inmigrantes en situación irregular. O seu objetivo é que camiñemos cara a miseria e renunciemos a dereitos conquistados con esforzo e loito. Uns servicios sociais de calidade son a base dunha sociedade moderna e igualitaria. Benestar para todos e todas os galegos e as galegas con independencia de cal sexa a súa renda. Esa é a nosa loita. As políticas do PP estánse a levar por diante toda unha xeración de mozos e mozas, a miña. Deixámonos sen traballo, sen futuro. Máis do 50% das persoas novas están no paro e os que estudan van ter que pagar matrículas prohibitivas. Queren expulsar da universidade aos fillos e fillas das clases populares. Condenamos a inmigración como man de obra barata. Non podemos resignarnos e non o imos facer. Concluo e fago en nome de todas as persoas que me precederon. Moitas grazas ao BNG por ternos dado a oportunidade de falarnos aquí, ante todos e todas vós. Moitas grazas a vós por escoitar.